tarde, moitas grazas pola súa asistencia. Bueno, en especial nunha data, en fin, onde todo acontece en Ferrol, está pasando todo, e ademais neste mismo edificio está pasando todo, hai outro evento, hai outras actividades, outras salas, está sendo a Feira do Libro, están sendo eventos de poesía na cidade. Bueno, pues, moitas grazas por asistir a esta presentación deste libro. Bueno, o acto transcurrirá un pouco da seguinte maneira. Vou a ler un breve apunte biográfico sobre María, benvida a Ateneo. Compartirei tamén así algunhas impresións miñas sobre a lectura do libro, e depois manterei unha conversa con María, así máis formato entrevista. E, por último, pues, teremos algúns minutos como para o coloquio. Sei que ven xente de algún club de lectura e que ven cos libros, o sea que se cadra teñen xa algo que quixeran comentar con María, ou unha preguntiña, algún comentario, pues, que o vayan preparando e despois conversamos xa toda a sala. Pois por orde, empezando pola biografía. Bueno, a biografía, tres cuestións nada máis para non estendernos demasiado. Bueno, ben saben que María é presentadora, é unha cara moi coñecida da televisión de Galicia, unha escritora premiada e ademais, pero ademais, digamos, se non sabían, é a coordinadora de contidos do que era a Radio Televisión de Galicia, que agora se chama Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, pero del Santo Mesmo, supone, non? E é a directora do programa Zigzag fin de semana. Como escritora, publicou os primeiros libros pois, no eido máis ben de literatura infantil e juvenil. Aí foi finalista do premio Xulio Verne, que convoca Xerais en 2023, pero, digamos, en literatura para público adulto foi merecedora do premio Xerais de novela en 2022 por unha novela que se titula A culpa. O finalista do premio Xulio Verne con outra obra titulada Adeline ou Adeline como en francés. Bueno, e quizás o que non saiban, non sabía, digamos, unha curiosidade, é que é licenciada en xornalismo, pero tamén en biología e tamén é diplomada en magisterio. Unha muller, en fin, estudiosa. Ciencias e letras, un bicho raro. Vale, a novela, para que non tivese contacto ata agora con ela, bueno, pois trata dun personaxe que é Elías, que é un produtor audiovisual, que está afincado en Madrid, que ten alrededor de 50 anos, pero que ele é de Ferrol, non? O sea, que isto é, digamos, especial, a novela neste contexto no que estamos, non? Ten unha relación de parella que está como en declive, en deterioro, falécelle o pai, o que vai obrigalo a regresar á súa cidade natal, e aquí en Ferrol correrá unha serie de desventuras que, bueno, rodeado de personaxes pintorescos. Aí hai unha señora, amiga do pai falecido, que se chama Merceditas, que é moi característica. Hai un primo de este protagonista, de Elías, que se chama Antón, que é policía municipal. Hai unha inmigrante ilegal que se chama Ana. Bueno, hai unha serie de personaxes moi ben trazados. Bueno, fronto destas desventuras que vivirá Elías, acometerá algunhas mudanzas en profundidade na súa vida. E, digamos, a modo de sinopse rematei. Se queres engadir unha frase ou dúas, podes facelo. Se te parece que falta algo... No, despois vamos falando. Despois vamos falando. Sí, perfectamente. Vale. Entón, en canto ás miñas impresións sobre o libro, direi que eu son moi mal lector. Entón, en xeral abandono os libros moi cedo, teño moi pouca paciencia e dou poucas oportunidades. En este caso me pareceu que era moi agradable a lectura, que tiña bo ritmo, que tiña frases cultas, unha narración moi fluida, os diálogos atinados, eran diálogos contidos, onde non sobra nada para o meu gusto. Polo tanto, me pareceu que tiña certo parentesco, igual a María le parece extrañísimo, como decir, pero con certo estilo de literatura norteamericana, onde, digamos, literatura moi fluida, moi ágil. Depois, en todo momento, mantén o interese e mantén a intriga, hai como xiros de guión sorprendentes, elipses que logran manter aí en suspenso, digamos, a trama. Eu diría
que, ademais de, digamos que, de apreciarse o oficio xornalístico, de saber contar cousas, tamén eu quizás aprecio as artes da literatura juvenil, non? Esta destreza de contadora de historias, non? Isto encanto o estilo. Ademais, se trata dun libro que está moi ben documentado, con un coñecemento contrastado sobre o mundo das rodaxes audiovisuais. Bueno, creo que desde na casa tedes de onde extraer información, e con unha boa descripción tamén da paisaxe ferrolá, da paisaxe emocional, íntima de Ferrol, e da paisaxe física tamén arquitectónica. E, ademais, o libro ten unha importante presenza do humor, o ton que se emprega en moitos casos é desenfadado, a veces incluso por momentos macabro, incluso en algúns diálogos, non? E ademais hai sexo, entón ten todos os componentes e os metes na cocteleira para que poidas manter a atención e o interese ao longo de todo o libro, non? Bueno, ata aquí, digamos, a miña lectura, non? Entón, a partir de aquí, si que me interrumpes, porque senón a partir de aquí o que é formato un pouco máis entrevista. Bueno, as dúas citas iniciais do libro falan sobre o envellecemento. Bueno, me parece que esta novela ten un punto de reflexión sobre o paso do tempo. Non sei como vestí, non sei se crees que é así ou non. Absolutamente. Bueno, primeiro quería dar as grazas a todos por estar aquí, a todas. Primeiro porque cando Marcos me dixo o que tal había hoxe en Ferrol, ¿no? Dixo, mi madriña, o sea, estamos contraprogramándonos dunha maneira bestial, non? Pero xa que agradezo por iso que estades aquí. Pero tamén agradezo, e sempre me pasa, digo de corazón, que eu sempre penso que o máis limitado que temos é o tempo. Entón, que alguén che regale un cachiño do seu tempo, que saia de casa, que veña, que se senta aquí, para estar contigo, non? Pois pareceme fermoso. E iso estendo especialmente a Marcos, non? Que hoxe podía estar nun montón de sitios con un montón de amigos, e escolleu estar aquí e por riba delle traballo, non? O sea, que grazas de corazón. Ele é un home super brillante e eu sabía que estaban coas mans, non? Para presentar o libro. Unha pregunta era... A pregunta era sobre o paso do tempo. Sobre o paso do tempo, sí. Eu estou en idade de facer reflexións sobre o paso do tempo. Creo que somos máis ou menos da quinta, non? Sí, porque penso que hai, a partir de certa idade, todos sofrimos un cambio, non? O primeiro cambio que notas é que xa non malgastas tempo con persoas nin con cousas, non? De repente hai seres humanos que non te interesan o máis mínimo, non? E que non tes que aparentar dicir que me importa, o sea, pa que vou eu a matarme, non? Con esta persoa que, ou a min pásame, non? E vexo o meu arredor, vexo iso, non? Pero logo, o paso do tempo tamén conleva nestas idades ver un pouco trazar historias laborais, non? Entón, no libro hai como dúas reflexións principais que é o paso do tempo, claro, pero tamén o éxito, non? O sea, ti vai pasando o tempo, queres conseguir algo na túa vida, non? Chegas a certa idade, conseguíchelo ou non. Pero basicamente, do que falamos ou do que pensamos é un éxito laboral, máis que vital, non? O sea, todo o éxito está vencellado ao traballo, ao que eu conseguín facer, non? Neses anos. Entón, cando continúas andando, chega un momento no que non hai traballo porque te xubilas, non? E a partir de aí, aparece un momento no que queda o resto do que fixeches. Eu vexo varias cousas, pero unha delas é un tipo de persoa que nunca me gustaría ser, que é a xente resentida, que vai pasando o tempo e vas pensando, o sea, é que non, eu son super bo e nunca me dan o que merezo, non? O sea, esa sensación de que non tes e non te están dando e non recoñece. E o mundo me debe. Sí, o mundo debe, o sea, eso é terrible. Envellecer así é chunguísimo, porque ademais es unha persoa que vai estar sempre insatisfeita, non? Es por unha banda. E por outra banda, que ti vas vendo as malas ideas que ti veches atrás, o sea, cando vas facendo balance, pois podes ir vendo que fixeches ben ou que fixeches mal, que non quere dicir que o corrixas, non? O que poidas, pero sí que hai eso, non? E o envellecemento sí que creo que cando é avanzado chega un momento que é de renuncia, de renunciar dunha cousa tras outra. E pareceme que situar o éxito
laboral, non? E ese momento de voráxine no que estás dando todo porque Elías é un adicto ao traballo, non? Fronte a Merceditas e a súa pandilla, que son xente que están ao final da vida e que o que están é nunha renuncia tras outra, parecíame que era moi interesante, non? Confrontalos na vida. Moi ben, bueno, a cuestión do... Isto, digamos, me abre varias portas para varias preguntas. Pero me interesa esta cuestión do resentimento, ¿no? Porque hai varios personaxes na novela que mostran, o sea, que ten como un carácter moi áspero, ¿no? Con mala baba, con certo resentimento. Entón, bueno, está o arquitecto municipal de Ferrol, que é o pai de Elías. Sí. Estas Merceditas tamén ten bastante. Nun principio, a familia do primo Antón tamén o recibe como de costas, non? Curro, o marido de Irene, os rondallistas, hai unha rondalla acordes de Ferrol, que está moi interesante, os rondallistas que son os verdadeiros mafiosos, non? Entón, pero teñen un pouco de razón tamén. Claro. Sí. Bueno, eu aquí non sabía se era unha cuestión de mala babatúa, o sea, o que te divertía, digamos, que fosen tan rabudos, non, os personaxes, ou si, como hai bastante personaxe maior, eso, digamos, era coherente, non? Cascarrabias, o tema cascarrabias, ou incluso, que era unha das opcións que a mí máis atractiva me resultaba, si podería estar inspirado nun certo carácter ferrolano, o sea, nun risco de personalidade que detectaches en Ferrol. Non sei cal destas en maior proporción. En Ferrol, o primeiro que detectei distinto a mí como santiaguesa, non? É que nós somos unha cidade que acolle. O sea, a Santiago ven moita xente a estudar, máis antes que agora, pero sí, que veñen a traballar, veñen a tal. Agora, como as comunicacións son outras, a xente ven ali, pero píase, non? O sea, ti vives en Ferrol ou vives na Coruña e vas e ves todos os días, non? E había moitísima xente, por exemplo, acordo, que estaban sen empadronar, que vivían ali, tiñan o piso, pero estaban empadronados dunha maneira, pois, bucólico, como que eras no seu sitio natal. Entón, o Concello de Santiago, periódicamente, facía campañas para que a xente que vivía ali se empadroara, non? Porque non estaban empadronados. Nós somos como de acoller. Pero cando eu cheguei a Ferrol, era moito de perder talentos, de xente que cando chegaba un momento como Elías, non? Ian a triunfar fora, pois a Madrid, a Santiago, non sei que. Entón, teña esa sensación de unha cidade que teña perdido moita xente e que eu pensaba, isto en algún momento terá que revertir ou terá que volver ou de algún modo volve, non? Elías volve pola morte do pai e encontra moitas cousas que lle abren outra vez a mente, non? Pero eso interesábame, no carácter ferrolán, da xente que marcha, da perda, de todo iso, non? E despois o do mal carácter ten que ver con varias cousas. Unha das cousas que ten que ver é que eu tiña moito interés, a min encántame o absurdo, pero é que eu sou unha víctima do absurdo, o sea, a mí na miña vida son fonte de absurdo desde pequena, non? Pásanche cousas e logo contar con máis ou menos gracia, non, María, que estudou comigo biología, pero sí que é certo que o absurdo para min está moi presente na vida, non? Entón, Elías, o que lle está pasando é un delirio, empeza a acumular, de feito na novela eu intentaba que a xente, creo que conseguí por o que me contan, nun determinado momento non sabe onde vas, non? O sea, Elías está lle pasando un montón de cousas que non sabes que fío conector vai ter, non? Unha serie de catástrofes vitales. Entón, neses personaxes, non? Que teñen que ser un pouco pintorescos, que son un pouco distintos, non? O que aportan, o carácter está moi traballado, non? En concreto o carácter dos vellos, non? Que son un pouco distintos, pero sí que o hai, Hipólito máis conformista, non? O arquitecto municipal era un tío que di Merceditas varias veces que é un cabrón, o sea, non é que fose mala persona, pero estos que fan cousas, e ten un nicho da familia que él agenciou ese nicho que non lle correspondía, que aí ali, cando chega o fillo, ve un montón de nomes que non lle soa de ningún familiar, pero él está no nicho porque de alguma maneira quedou con él, non? E esa maneira de ser. E logo Merceditas, o que está é cabreada con un, non? Porque chegou ao final da vida, nin o fillo, nin o traballo,
temos esa tendencia, hoy noto moito, a pensar que os maiores non viviron, non? Que non amaron, que non tiveron sexo, que non triunfaron, que non tiveron problemas, ou seja, como se non tivesen sido, pero como a nós, exactamente iguais, non? Ou seja, como que foches vello, és vello, non? Entón, sí, ela ten esa carraxe incluso contra a morte, cabréase cando lle morren os amigos. E pareceme interesante. Vale, bueno, a mí sí, eu fantaseei con esta cuestión, con que tiveses detectado, porque os que non somos ferroláns, bueno, a veces percibimos unhas aristas de carácter, a veces como en Granada la mala folla, non? La mala folla de Granaína, non? Bueno, comentando un pouquiño máis sobre Ferrol, decía que estaba ben ambientado, non? Estaba ben contextualizado sobre a historia recente de Ferrol, tamén un certo espírito da cidade. Bueno, sei que viviches aquí un par de anos na rúa da Igrexa, durante a rodaxe de Rapa, por certo, pois si queres comentas, non. E quería che preguntar cales foron as túas primeiras impresións sobre a cidade, o que che chamou máis a atención. Eu estivemos mirando na casa, porque a mí pareceume que había moi pouco, non? Hai máis do que eu pensaba. Entón, Jaime, que está aí detrás, non? Que na miña parella, meu home, era o director de fotografía de Rapa, e fixeron dúas temporadas, o sea, ele estivo 2 temporadas, non? Das 3 anos de Ferrol. Entón, claro, a novela, eu tiña ganas tamén de falar do audiovisual, porque o audiovisual é super glamuroso, non? Menos cando traballas no audiovisual, que é durísimo, o sea, realmente duro para os equipos, non? Un director de producción de series que Elías, creo que é o peor chollo do mundo, o sea, porque non falamos, a xente confunde o produtor executivo que pon a pasta e logo fai as entrevistas, non? Co director de producción. O director de producción é o jefe de todos os produtores, que son os que curran facilitando as cousas. Por exemplo, que fai falta unha mesa para a rodaxe, pois é cousa deles, non? Que fai falta un helicóptero tamén, que ten que vir Javier Cámara e facerlle un contrato, pois tamén, que Javier Cámara resulta que logo ten que marchar non sei cando porque ten outra serie e hai que xuntarlle todo e a ver tamén. Que calquera cousa que pase, claro, esa xente vive sin horario, vive sin, non? É unha maneira de traballar na que tes que dar todo, que é a maneira de Elías, non? Entón, eu vin a Ferrol traballando en Santiago, entón iba a Viña, non estaba sempre aquí, pero sí que ia a Viña, chocaronme varias cousas, porque coñeces Ferrol, pero non estivera dentro de Ferrol, non? Eu lembro, tiña unha moi boa impresión de Corido dos Nenos da Variola, chamárame da Armada, non? Era unha charla aí que non sei se había 800 persoas, non? Porque Balmis, o da expedición Balmis, era un militar, non? Eran os médicos do rei. E quedara unha impresión maravillosa de esa xente que me soaba tan descoñecida, non? E dese Ferrol. Entón, cando vin, atopei ese Ferrol, atopei o Ferrol da xente que marchara, non? Coñecía o Ferrol de Caranza por María da época universitaria, non? Dos barrios, o Ferrol pois máis obrero, ou mellor, a través desa xente. Conoces pois os que traballan pois nos estaleiros, ou as noticias que damos na tele de se hai unha fragata ou 2 ou 20. Entón, cando xuntas as pezas, ves que é unha cidade moi complexa, non? Que ten moitas caras, tamén unha cara violenta, non? E que últimamente saen nas noticias, porque tamén a hai en Ferrol, non? Como en outros lugares. E entón parecíame un lugar maravilloso e que tiña unha característica moi curiosa, que é que moita xente de Ferrol fala mal de Ferrol. Ou eso pasaba antes, non? E entón, eu iso non entendo. Non o podo comprender, porque a mí parecía un lugar maravilloso, maravilloso, con moitos contrastes e con moitas cousas que tiñan que encaixar, non? E a verdade é que eu pasei moi ben aquí, moi ben, moi ben. E hoxe viñamos falando deso, pero que felices era, moi ben aquí, sí, realmente sí. Bueno, logo Jaime contaba que nesta rúa estiveron rodando un atropelo, non? De Javier Cámara, e que se vos atascou un camión aí.
Sí, sí, que o camión da basura atascado aí na calle de arriba. Oh, Dios. E tiñamos problemas de sonido porque aquí ensañan con gaitas tamén, aquí neste edificio. Sí, sempre hai aventuras. Claro, e entón é simpático, non? Que cando vas rodar a un sitio, pues, as cousas que pasaban, ou que entrabas nunha tenda e decían, pois eu estiven de como se chama? Sí, eu fui aquí ao dentista e o que me estaba atendendo ali, pois eu outro día fui de figurante e tal, e claro, está aí... Sí, claro, porque Era igual, e outros alugaban os pisos e outros tal. Uns alugaban pisos, outros non sei que, outros... Entón, había como... Eu sí sentín eso, que había moita xente daqui implicada na rodaxe, non? De Raptor. E o millor de Ferrol é o legado modernista e o peor a Choiva, non? A mí o legado modernista é que me fascina, o sea, eu ir por aí e ver esas casas que logo sabes que moitas son da mesma familia, non? O sea, aparte do mesmo arquitecto, tal. Pero que fascinante. E o que contido o hotel, que tiña un quinto piso nun ascensor que noutro non é certo. Nos estivéramos un día nun sitio e por ese ascensor, e que era por ese, porque se ibas por outro non había quinto, non? Entón, moi curioso. Sí, sí. E é bonito, o sea, ambientar as cousas en cidades distintas. Porque, por exemplo, un dos primeiros libros que escribí, que era infantil, que debe estar na edición 15 ou así, As meigas de lupa, cando pensei en traducilo, falei con xente das editoriais e dixo un editor, isto María non, porque, a ver, pasa en Santa Cruz de Ribadulla, non? Século I, a raíña lupa, que é moi local, non? E eu pensei que igual era moi local, non? Pero como son moi testana, pois eu mirei, primeiro fun a unha librería, mirei en que tipo de editoriais podían encaixar, chamei xente de Madrid, recibírome de 20 chamadas pois en 4, collei un avión, fun ali e ao final vendín o libro, non? E animei a facelo porque de repente pensei, pero e Asterix e Obelix non é unha aldea, non? Que está non sei onde, que son da mesma época do século I, que, vamos a ver, se xa sei, e entón, de verdade. E penso que é bonito e que cando ti ambientas as cousas ben, e os personaxes son, para min ten que estar ben ambientado, ten que ser real o que contas, por moi irreal que sexa, o sea, aquí que xogo co absurdo, pero ti chegas a pensar que ese arquitecto municipal xubilado podía facer esa bomba, por como a fai, porque ten ali a lei de non sei que, e o de voladuras en paralelo, bueno, faise creíble, non? Inda que sexa unha cousa de tal. E logo a parte psicolóxica, traballar moito a psicoloxía e que sexan moi coherentes os personaxes. E creo que é un valor situado en distintos lugares, non sei sempre, non en Madrid. Sí. Bueno, eu vexo moi ben definidos a cada as personaxes e se complementan estupendamente. Bueno, creo que están moi ben trazadas as personas. Bueno, no libro comentabas algo sobre algo sobre o brutalmente estresante que é o mundo do audiovisual, non? E desapiadado e competitivo e de todo, non? E bueno, sei que eso, tes na casa unha experiencia profesional, no caso de Jaime, pero non sei se a tua propia vivencia en televisión tamén se asemella ou se pola contra son mundos moi distintos, teñen ritmos distintos. Tamén o que sinalas, o que mostras no caso de Elías é unha dificultade extraordinaria para conciliar con ninguna cuestión persoal ou familiar ou de ningún tipo. Non sei se ti tamén padeciches isto, bueno, é unha pregunta un tanto persoal, non? Pero, bueno, meterse nese... Eu hoxe chamei para o programa, para o DICTAC, a un director dunha longa documental e convidei por xoves, non? E entón díxome, o xoves non podo, porque a miña muller que é actriz, non? Está rodando e temos que conciliar, un ten que quedar co fillo, non? O sea, é así, o mundo do audiovisual podes traballar en calquera lugar, a calquera hora, normalmente o que lles pasa que realmente é digno de coñecer, porque parece moi descoñecido, non? Se ti tes unha semana, bueno, as pelis de noite rodanse de noite, non? As americanas algunhas son as noites azuis porque está medio de día, pero normalmente son de noite. Entón, se ti es un empresario,
O que faz é que o luns teñen un horario máis ou menos de mañá, igual se levantan ás 5, ás 5:30, depende de que traballes, igual hai que montar, igual que hai que iluminar, igual que... Entón, imagínate que están 10 horas, 12, non? Sí. Unha cousa así. O desplazamento aparte, se estás a 1 hora, 2, o que sexa, non? Entón, empezas a semana de día, vanche subindo o horario, empezas 5 da mañá, pois xa te levantas ás 6, logo ás 10, e os 2 últimos días da semana igual son madrugada, pero madrugada de 1 da mañá a 8 ou a 9 porque necesitan noite, non? Entón o venres dormes no sábado, non? Ese é a xogada, non? De tal. Entón, é moi difícil conciliar o sono, a xente termina con problemas de sono, é moi difícil alugar un piso, se ti vas 5 meses a traballar a Madrid, quen che aluga un piso de tal, ou colles un turístico. É moi difícil convivir con fillos, ter parella, que a xente te entenda. Na tele non é tan difícil, por lo menos de noite non é normal traballar, non? Entón, eu que estou na televisión de Galicia, que é unha canle pública, estamos máis ordenados, efectivamente. Eu unha produtora, traballas algo máis, pero ainda así, tal, non? A mí o meu fillo dime que son funcionario, non? Que ten 7 anos, fainos mañá. Entón, sí que é certo que é máis ordenada a tele, non? Hai cousas que son iguais, pois non. Eu antes de sacar a oposición, pois firmaba 40 contratos no ano, ou seja, os freelance, pásalo mal, faite dunha maneira determinada, colles o traballo todo, ou crees que vas a estar aquí e mañán aquí e pasado aí, pero de repente unha das series móvese de sitio e quedas sin 2 traballos, ou... É un mundo moi complicado para compartir e para todo. Entón, apetecíame falar dele, e dos problemas familiares, e de como traballan, e do esforzo que hai detrás de todo iso. Sí. Outra preguntinha. Bueno, antes falamos un pouco do transcorrer do tempo. O transcorrer do tempo tamén me parece que estaba mesmo reflectido no caso do adolescente Antón, porque creo que hai o fillo do policía Antón, bueno, un adolescente moi peculiar, e eu creo que hai tamén unha certa reflexión sobre como mudan as xeracións, como a nosa adolescencia non ten nada que ver cas adolescencias actuais, non? No, creo que dis deste rapaz que non ten ningún tipo de conflito coa súa masculinidade e ademais que ten unha relación estupenda e afectuosa cos pais, cousa que quizás nos nosos 14, 15 anos era máis complicado. Por tanto, está entrando un arquitecto municipal. Anda, que ben, pasa. A ver se sabe facer bombas o caso. Agora se preguntaba. Pero no libro tiña que haber un adolescente tamén. Eu quería meter un adolescente por contraste. Eu na casa teño un adolescente e o meu fillo levase 10 anos co irmán. A maior, que acaba de rematar medicina, está de primeiro ano de neuróloga en Vitoria, é de outra xeración. O sea, eu noto entre eles unha quebra xeracional brutal. O sea, que os adolescentes de hoxe en día teñen moi complicados. O sea, entre as redes, que son fillos que os deixamos vivir case con unhas normas moi laxas, non? Que mandan moito, que a veces profesores dinche que cos nenos pequenos, non? E que falan todos porque na súa casa falan, porque ninguén cala para escoitar, e son rapaces moi diferentes. Entón apetecíame deste rapaz que é un pozo de sorpresas, porque de repente saca todo deces, non? Pero antes díxolle que non sabía si ser fontaneiro ou actor, non? Entón, bueno, pues nese mundo que é a adolescencia e que estás aínda comezando a ver as cousas, pues parecíame bonito situar aí a un dos personaxes, non? Sobre todo enfrontalo, pues, os maiores. Sí. Decía isto porque, digamos, ao longo da novela parece que hai esta reflexión sobre o transcorrer do tempo, ¿no? Sí. Pero tamén me dá a impresión, ou se cabe casualidade, estou sobreinterpretando, ¿no? Que hai unha particular atención á soidade, á individualidade, e digo porque, por exemplo, bueno, Merceditas está sin o fillo, os amigos están en retirada, se van morrendo ou van tendo doenzas graves, Ana é unha inmigrante nun país extraño, Elías está divorciando, Irene ten os seus xogos privados, ten as súas cousas que non, digamos, secretas, sí. non?
E entón, non sei se tamén eso, hai unha certa mirada sobre esa individualidade de hoxe en día ou sobre a soidade, ou se cadra, xa digo, é un pouco casual, as personaxes se atopaban con esa situación. É moi intencionado, non? Porque eu creo que ao final, como o libro tamén fala de facerse maior, non? Ao final quedas ti contigo. Eso é así, o sea, podes estar moi acompañado, pero hai momentos nos que eso pasa, non? Eu un cachiño que te contaba que o meu fillo mañana cumple 17, miña nai o día do libro, o 23, fixo 97. Está ben, pero está, pues, repite moito, que a mí tamén me pasa, pero bueno, moi básica, non? Tampouco tal. Entón, chega un momento na vida no que ti te convertes, se tes sorte, vive tanto, na nai de tua nai, non? Empezas a ter que tomar decisións sobre ela, non? E decisións que poden querer ou non. E empezas a ter que manexar a túa vida que está chea de cousas coa xestión dunha vida que está soa, e máis soa que nunca, non? E que está atravesando un proceso terrible. E eu, por exemplo, unha das cousas que pasa moito coa idade é o tema da hixiene, non? Corporal. Pero a todo o mundo, o sea, que ten pais maiores. Entón, cando dice que tens que esperar a que veña a chica que está na casa para ducharte, e mintenche, non sei que ou tal. Pero se un día te paras, porque aparte de que iso tamén é un problema para ti, que ti estás solventando o teu problema de que tua nai este ben, non? Canto mellor este tamén estás mellor, ti máis libre. Pero se te paras a pensar un momentiño na renuncia dunha persoa que alguén te axude a lavarte, non? O sea, están pasando por un proceso moi duro e moi bestial. Entón creo que hai neses procesos unha parte de soidade, que na que estea a familia, os fillos ou tal, o sea, por moito que compartas a vida, hai procesos que son persoais, non? E entón gustame destacar de distintos personaxes ese proceso. E no caso de Irene, que ten esa circunstancia, eses xogos, esas paixóns privadas, secretas, ti estás de acordo con ela? O sea, parece que hai aspectos da vida que deben quedar exclusivamente para unha, e non ser compartidos ca parella ou ca familia ou ca tal, ou máis ben de inclinación contraria, de que todo se debe falar e ser transparentes. Eu creo que Irene é a mostra de que hai tabús aí tamén, que sei habendo. Entón, ela ten unhas eleccións en materia de sexo que é moi difícil de compartir con unha parella normal, habitual ou tal. En case todos os meus libros, na culpa tamén, hai algunha persoa que vive distinto a familia ou a sexualidade, porque de verdade penso que non sabemos que temos ao lado, non? Entón, a Irene, que ten estes gustos diferentes, eu non quería que fose Elías, o sea, non quería que fose un do audiovisual que escale máis a fe non sei que, non. Quería que fose unha tía que é directora dunha residencia de ancianos, non? E que resulta que ten unha vida moi peculiar, que non é unha doble vida, é a súa vida, non? Non é que teña, non, é unha faceta que la ten, que non renuncia a ela, e que lle é incompatible, pois, con ter familia e ela, ou con ter unha familia, non que ten fillos, con ter unha parella estable, e ela sabe. Entón, pareceme moi atractivo amosar esas cousas, non, na sociedade, e que seguen sendo tabús, o que non se contan menos. Sí, decía que ao principio que bueno, dentro da novela hai sexo, hai unhas escenas de sexo que para o meu gusto están moi logradas, e non sei se tuveches a tentación estes últimos anos ou en un momento de adentrarte, digamos, na novela erótica ou de facer por aí os pinitos, digamos, algún momento. Outro día decía a Mourinha, que estuvo comigo na Coruña, que me fixo coña, porque eu decía, documentei moitísimo, despois contamos ao arquitecto municipal como foi o da bomba que pon o arquitecto, pero documenteime moito en todo, o sea, na parte da inmigración, con xente que traballa con inmigrantes ilegais, non? E sorprendes, te aprendes cousas, na parte
parte da bomba, sei facer unha bomba, na parte de todo, non? E entón xa me outouriñan a dicirme, e na parte de Irene, que é dominatrix, non? Estamos moi documentados, pois foi un proceso de documentación, non? Xa aproveitou. Eu creo que e volvo ao mesmo, non? É unha parte, tamén nalgúnas das miñas novelas, non en todas, que me interesa levar, que é parte da vida, non? Que sigue sendo tabú, entón, non pensei nunca facer unha novela solo deso, pero sí que hai, como parte da vida, non? Pois en case todas as miñas novelas algún elemento pois de sexo e a veces distinto, non? E a veces non. Bueno, dalle aí unha sentimenta bonita. Vale, tamén a cuestión do humor, non? Hai moitos detalles humorísticos, hai unha teoría do caos que me encantou, que pasas dunha uña encarnada a que alguén consigue un posto de CEO nunha plataforma audiovisual, Nuria de Piedra. Hai, que comentábamos antes, a rondalla Acordes de Ferrol, que, bueno, aquí algúns amigos fantasearíamos con isto, e as súas formas absolutamente mafiosas e violentas, non? Hai unha circunstancia da morte do marido de Merceditas, unha morte desgrazada, non? Que é como moi de humor negro, non? Moi de humor negro. Bueno, e quería che preguntar que importancia tuvo o humor na confección da novela e se hai que cumprir alguna función. Sí. Eu son así, ou seja, eu creo que esta novela é moi como son eu, non? Entón, que o humor é parte da miña vida, non? E sair dos problemas con maior humor posible tamén, ou de situacións, ou leválo ao equipo, ou cosas así. Porque o humor, primeiro, pareceme que é intelixente, non? Cando alguén ten... Eu hai humores de xente que me parece maravilloso, Esteban, que ten unha chispa de coller a retranca galega, non? Esa retranca que eu outro día poñei un exemplo de unha persoa que iba a visitar a nai, non? E que era informada a irmán, ou seja, estaba nesta casa había uns vellos, non? Unha persoa que coidaba e había o típico irmán, un irmán que non coida e outro que sí. Entón, a que coidaba era informada de que fora de visita a outro irmán. Da seguinte maneira, veu o teu irmán a ver a tua nai, aparcou en doble fila. O sea, hai xente que ten un humor maravilloso e chungo incluso, non? O sea, é que non hai que contar máis. O sea, entón, entón a mí pareceme maravillosa a xente que ten esa capacidade. É moi inteligente, non? E desde os meus libros infantis traballo moitísimo o humor e utilizo para ir a tenrura e para afondar no contrario, no maior drama, non? Entón, que Merceditas sexa unha muller rabuda e tal e cual, que pode ter eses momentos de humor, e como te estás rindo, e que logo vas ao drama de Merceditas, e do que lle está pasando, e do fillo que ten, e de quedar viúva, e de... Entón, ese sorriso que despois se convirte en algo amargo, pareceme que manexa de maravilloso. E levo facendo desde os libros infantiles, estou sempre aí. Eso dominar as intensidades emocionais e as enerxías na narración. Unha narración perfectamente dramática acaba por producir bostezo, igual que unha narración de plano, ¿no? Igual que unha narración que sexa todo a base de chistes, pues acaba de... Pero a combinación, ¿no? O traxe cómico ten esa cuestión de montañoso, ¿no? Son vales e son picos. Déixame contarte porque estamos o pobre machacando. Bueno, eu son María, o arquitecto, como te chamas? Soy Iván. Iván. Bueno, pois a historia é que eu quería que o pai de Elías, non, que marchou de Ferrol e que despois traballou e triunfou no mundo audiovisual, quería que os meus vellos fosen xente con pasado, non? E no caso do pai, pois un pasado brillante, que cando chega a xubilación pois queda atrás, xa non é o arquitecto municipal, está vendo auténticas barrabasadas e el vai ao Concello a queixarse, ata o punto de que xa non o deixa entrar, o sea, que é un gran callado, un tipo pesado e molesto, non? E entón é o tío que non se digo nada porque, bueno, na contraportada, que pon a bomba, que quere
querer reventar algo de aquí de Ferrol, porque está realmente cabreado co mundo, non? Co mundo e co urbanismo, non? E dentro do urbanismo tamén coas cousas feitas sin sentido que se ve moitas, miña nai sempre se queixa de que fixeron a praza e agora non hai sombra para os vellos e non hai bancos, non? Pois ten razón, que merda de prazas non hai, non? Sombra para os maiores e hai tal. Entón, el, que é un tipo que ten os seus, porque a vida é así, non hai santiños e demos, ten os seus claroscuros, non? Como gustame xogar moito neso, pero fai unha bomba moi meticulosa, coa súa lei ali de explosivos, vendo como funciona todo. A lei de explosivos tamén ten que ver para o audiovisual, Elías entretense un rato mirando porque tamén lle afecta, non? E é certo, cando nas series hai armas, tens que ter un maestro armeiro, tens que ter unha serie de permisos, e ven a mesma lei, non? Entón, pois é un tío moi meticuloso que está facendo ali unha bomba e que seguro desfrutou moitísimo de facelo. Entón, eu imaginei así a este arquitecto municipal. E a bomba miña, traballeina con un señor que fai bombas pero dedícase ao ben, dunha pirotecnia, non? Entón, claro, dedícase ao ben pero podería ao mal porque sabe, non? Entón, claro, eu teño unha mestura moi perigosa entre ser de ciencias e ser xornalista, non? Entón, teño que saber todo, hasta puntos bastante problemáticos. Chamaba o 20 veces, non? Pero a ver, pero isto canto pesaría? Pero a nosa bomba podo movela? Sí, a ver, vamos a ver, cantos cartuchos temos? Entón, estábamos cos gramos, calculando, e isto que cráter fai? O tipo, tiña que estar amablemente cheo de mí, non? Pero a bomba é factible. Donde a mercaron, todo. Sí. Aí se que va ben contigo. máis que pola bomba, porque na novela anterior fixen unha momia. Ah, sí? Sí, matei a unha persoa e convertina en momia, o sea, sí. Bueno, pois eu vou rematar, digamos, con un comentario. Hai pasaxes no libro, comentábache antes que o capítulo dedicado aos insomnios, eu que literalmente a mí mesmo gustou, me parece un mellor escrito. Hai moitas pasaxes que parecen moi cinematográficas, entón non sei se alguén se suxeriu, se chegou algún comentario de que isto se podería trasladar ao cine ou non, non sei. Eu creo que é inevitable, non? Cando escribín A culpa e lle levei a miña xente, o primeiro que me dixo que era unha gran serie, non? E dixo, me vamos a colocar o libro. Pero creo que é inevitable por como son eu, pola educación, porque medramos xa co cine, non? As series máis recentes, pero se co cine, con todo, porque traballo en audiovisual, porque tengo aparello audiovisual, creo que é bastante inevitable, pero non é un guión, ou seja, é un libro feito coas claves da literatura, pero si eu son moi visual, non? Estás criada aí, eu creo que sí, non? Desde o cómic hasta todo, eu estou moi criada aí. E o que sí, vai pasar en Ferrol a finais de ano, non sei se se pode contar moito, pero porque non está tal, pero vai haber unha estrea teatral que non é deste libro. Como nos están grabando, non vou dicir ainda moito, pero vais estrear aquí unha adaptación que me van facer que estou ilusionadísima, de verdade. Adaptaron os nenos da varíola e agora vai haber outra adaptación na que ten que ver a Sinfónica de Galicia, que sei que o primeiro sitio vai ser Ferrol, que vai a ir o Colón coa Sinfónica e que, bueno, sí. Parabéns. Maravilla. Sí. Bueno, e para rematar, pola miña parte, simplemente pedirche ou preguntarse se te animas a ler un fragmento do libro antes de entrar máis en fase coloquio, en o que queirades comentar ou preguntar. Pois ti propoñíasme ese capítulo que sí que é máis literario, non? Sen dúbida. Pero que eu creo que destripa o mellor un pouco máis, non sei. Vou vos ler un cachiño de un capítulo que está na página 61, non é o principio, non? Que ten que ver con Merceditas e que eu creo que se ve ben ese xogo entre o humor e a tenrura, non? E o drama que hai detrás e que, bueno, descubro un pouco a este personaxe que eu creo que ao final, antes dixeches Merceditas e ve 3 persoas que sorriron, non? Entón, bueno, pois imos alá, vale? Di así:
Merceditas ten 82 anos. Merceditas baixou con coidado do autobús urbano. Chovía intensamente. Baixaba sempre pola porta de diante, ainda que os choferes non quixesen. Xa sabía ela como era baixar por atrás. Os condutores non esperaban o suficiente, todo eran presas, e xa estaban a pechar as portas cando aínda non tocara o chan. Señora, baixe por atrás. Os vellos baixamos por onde queremos. Non se baixa por diante, señora, a xente non pode subir e atrásame. E se baixo por atrás, vas a rincar antes de tempo a ver se me mato. Pero que interese vou ter eu en matar a muller? Unha pensión menos, iso é o que queredes. Baixe por onde lle pede. Todos os mércoles, a muller collía o bus e ia á residencia de maiores a ver a Hipólito. Visitaba de 5 a 7 e volvía. Hipólito ás veces estaba e ás veces non. Durante meses a medicación para a dor facía dormir moitas horas ao día. O accidente esnaquizara os osos da cadeira, unha perna e a columna. Tamén lle esnaquizara a vida e a independencia, porque foi o motivo para encerralo na residencia. Ti non firmes, Hipólito, se non firmas o ingreso voluntario, non poden obrigarte, aconsellara o Manuel, que estaba ben informado. Pero Hipólito asinou, porque tampouco había outra opción para os cuidados que necesitaba. Así que accedeu ao seu ingreso voluntario, un ingreso necesario, pero non desexado. Dende entón recibía a visita dos seus amigos cada semana. Case non tivo tempo para adaptarse. O primeiro era combater a dor e por iso pasou dormido o período natural de adaptación. E cando lle foron retirando a medicación e os osos foron curando, comezou a rehabilitación do corpo. Pero en algún momento do proceso, a súa mente foi por outro camiño. Comezara a demencia. Retiña pouca información, repetía conversacións enteiras, esquecía o pasado próximo e afastado, e esa decadencia non tiña rehabilitación posible. Nesta visita, Merceditas levaba malas noticias. Un pouco de sorte sería un deses días en que estaba menos neste mundo, e a noticia quedaría no limbo. Escampara. Entre as nubes axexaron uns raios de sol. Camiñou uns poucos metros ata a porta da mole. Así lle chamaba ela, a mole, porque cría que por moito que se esforzasen en facelo un lugar habitable, era unha mole de cemento a medio camiño entre cárcere e hospital. Un corredor da morte, onde un entra, pero xa nunca sae se non vai na traseira dun coche fúnebre. Na recepción xa a coñecían. Veño ver a Hipólito. Boas tardes, Merceditas. Está na galería, sacámolo un intre mentres aguante. Venlle ben sair algo do cuarto. Hoxe ten un bo día. Vaya, que mala sorte. A traballadora acompañouna. Subiron un piso, un ascensor, e logo camiñaron por un longo corredor branco, con pasamán en ambas as dúas paredes. Ao final, víase a luz da galería. Ao entrar, contemplou unha fila de cadeiras de rodas con maiores colocados ao sol da tarde. Ola, Hipólito, aparcaronte aquí ao sol. Vaya, teño visita, alégrame verte. Veño cada semana, pero ás veces non te decatas. Decátome sempre, muller. Arrastrou unha cadeira á beira de Hipólito e sentou. Tiña o sol ás súas costas. Era unha sensación realmente agradable. A galería non estaba tan mal. Calquera día mátome baixando do autobús. Van a fume de carozo. E pa que se sempre chegan a deshora? Nada está pensado para nós. Esas presas, eco que chovía, son mala xente. Todos odian os vellos. Non te gustamos, somos un estorbo. Agradezoche que veñas, Merceditas. Hipólito colleu a mano. Que só estás. Non mereces isto. Sabes onde fun esta semana? Cóntame. O enterro de Manuel. Morreu Hipólito. Ese cabrón morreu e deixou nos sós os dous. Xa só somos dous, ti e eu. Abel e Manuel xa non están. Tiña tanta rabia que non puide nin achegarme, pero estiven ali, no cementerio. Levou xente ao funeral, non moita. Arrollaba e quedaban poucos coñecidos. Foise levando mal con todo o mundo, pero algún había. Fixe unha pausa. O fillo chegou tarde. Hipólito mirouna. Ela dubidou de si comprendía. Insistiu. Morreu Manuel. Deulle outra cousa ao corazón ou as veas, non sei, esta vez dentro do hospital. E non nos salvaron. Morreu. Hipólito mirou impasible. Non dis nada. E que queres que diga? Merceditas vira outra vez comportarse así cando a morte de Abel había menos dun ano. Prepararse para a morte propia era tamén prepararse para dos demais. Ela non. Ela seguía opoñéndose a todas as mortes, enfadándose cada vez que alguén faltaba, como se puidesen evitalo, como se a morte dun amigo
lle producís un dano propio. Non me gusta que te conformes, Hipólito. É que podo facer. Podemos facer moito, falámoslo 1000 veces. Pode ser, pero antes de que Manuel e Abel nos deixasen Merceditas, xa non estamos todos. Pois quedamos 2 e faremos o decano. Xa ves en que estado me encontro. Cando a dor me apreta, danme estes medicamentos, durmo, estou apartado e teño outros problemas. A traballadora apareceu de novo co pixama azul. A cama, Hipólito, media hora é dabondo. Estou ben, gustaríame quedar aquí. Non, ao cuarto, insistiu a moza, movendo xa a cadeira de rodas. Podes vir, Merceditas. Díxoche que quere quedar. Non pode, si pode, é a súa vontade. Non é un neno. A traballadora xirou a cadeira e dirixiu a Hipólito ao seu cuarto, ignorando. Literarios, pero é de onde se aprecia un pouco o xogo de entregas. Moi ben. Interesantes. Gracias a ti. Pasamos á fase final, que é o coloquio, comentarios, as preguntas que queirades trasladar a María. Pois agora 5 minutiños, 10 minutiños, según canto vos animedes. Primeiro, encantou o libro, parabéns. Aparte do carácter de Ferrol, da historia esta dos ferroláns, pois moitos marchamos daqui, volveremos ou non. Me resultou, Ferrol que ten un urbanismo tan admirable, tan ordenado, tan tal, o conflicto de Ferrol sempre foron as plazas. Entón, bueno, esta foi dando máis plazas, porque o señor quería tirar aquela plaza, que quería tirarlle esa plaza que el fixera, pero eu decía, pero tal pode ser para a Plaza España, non, porque había pouco que tirar, o que había que tirar estaba claro, e logo a fastidiaron, máis fastidiaran, porque os que antes entrábamos en Ferrol, ahora cando entramos, digo, bueno, por aí non se entra porque é un rollo, e había animas, como un pouco aprenderon da outra, pois quedou máis decente, non? Entón, eu pensei, esta muller, mirei de onde é, non é de Ferrol, pero controla bastante Ferrol, o sea, parte do carácter das gentes, das xeracións diferentes, da historia que decías ti de que os ferroláns marchamos, que é certo, porque houve unha época bastante triste, bastante dura e bastante escura en Ferrol, que ahora parece que volve a brillar en Ferrol, non? Pero o rollo das plazas, ahora, bueno, está aquí o arquitecto municipal, sabemos máis. Un arquitecto municipal, un arquitecto, deixoume así como decir, hasta ver como as plazas. Bueno, a señora é unha maravilla de perfil, encantoume esa rebeldía de que todos morrían, pero ela quería loitar contra a morte, contra todo, pese as desgracias, e o humor fino, o sea, o libro encantoume. E sí que o vexo eu, e que vexo, se ven pasar as escenas. O que sí, Merceditas, claro, un dos problemas que ten ela, e a máis ela dio, non? Que a rebeldía, nos anos que ten ela, que son 82, a rebeldía masculina e a agresividade feminina. A resignación. Entón, pero a resignación, creo que... o tema é que as amigas son máis resignadas, están domesticadas, di ela, non? Os amigos son os que son máis rebeldes, ela síntese mellor co grupo de homes, pero van morrendo, non? Porque as mulleres son máis longevas. E un dos problemas que ten. Hai só un sitio, é que os que non leron o libro non quero contar moito, pero hai só un sitio físico que non existe, non? Que inventei o nome e que ten que ver, porque eu dicía, a ver, das plazas de Ferrol a calle Damos, vamos. Se chamas de outra maneira, se chamas plaza de entrada. Esta vou inventar. Por eso eu pensaba que plaza non. Sobre todo porque pensei, ten que haber un arquitecto municipal que fixo esa plaza en algún momento, non? E non iba a parecer mal. Sí. E o hotel é o suizo? O hotel non sei como lle chaman, pero sí que existe. É un hotel que hai aí arriba. Que é un hotel que está... Aquí na Magdalena. Pois creo que era na Magdalena, era nesta zona. Eu me imaginei que era o suizo. Sí, non? É un hotel que fomos cando foi a estrea no Torrente de Rapa. Había un ascensor polo que chegabas ao quinto piso, pero logo metimos noutro que non había máis de cuarto. Seguramente ese é o suizo. Entón, sí, pareceume maravilloso, é tan bonito de ter unha zona que ese ascensor ese non había quinto. Eso pasa no xulgado, Sí, non? No xulgado pasa eso. No? No xulgado. No xulgado. Xulgado.
ao cuarto máximo ascensor, se quedes en o quinto, as vos. Está ben, sí. Non sei se hai alguén máis que queira comentar o libro, que toda unha cousa. Logo, outra faceta tamén que me pareceu propia e compartida con Santiago tamén, é un pouco o tema de, non agora, que agora non, pero hai anos, como as clases sociais, non? Entón, a nai de Elías aumenta de clase social cando casa co arquitecto, non? E vai á súa casa, entón, a familia sinte que para algunhas cousas está e para outras pois xa está noutro lugar, pero ela sí que seguindo as festas ou seguindo a tal. Eso podría pasar tanto en tanto en Santiago como aquí, pero non creo que sea propio de todas partes. Hai máis clasismo en algunhas cidades, non? E hai unha cuestión que se diferencia claramente de Santiago, bueno, aparte de que estás comentando, Sí. que hai unha frase literal na novela que di que Ferrol era feo con chollo. En Santiago é arte. Era arte, claro. Non son máis remedio, porque son... Pero bueno, eu que son coruñés direi que Santiago é arte e na Coruña non me caía ben tanto. Non me apreciaba unha beleza ni unha arte particular. Aquí o refrán está en cando chove vai sol. Ah, bueno, claro. A mí xa me decía miña nai de pequena. Bueno, non sei se tedes alguna cousinha máis que comentar. Se non deixamos inaugurado o pantano. Estamos en Euro do Pantano e agradecerle a María a visita e benvida de novo. Sí, eu agradecerche a ti muitísimo pois, que esteas, a túa brillantez, todo o que traballaches, porque hai moito curro aí, a todos vos que esteades aquí, e a mí sí me gustaría pois, que espallado de que a novela é de Ferrol, porque realmente fíxeno adrede e tiña moitas ganas de vir a presentar aquí, non? Por iso. Así que aí vos deixo a Merceditas, a Bomba e a Elías de Canto, non? Moitas ganas.